Bueno, bo día a todas e a todos. Damos as grazas pola vosa asistencia. Bueno, en primeiro lugar, estamos aquí representando a Mesa para a Normalización Lingüística, o seu presidente Carlos Callón, a Asociación Sociopedagóxica Galega, o seu presidente Xoán Costa, e a CIGA Ensino, Anxo Louzao, que son o secretario nacional. En primeiro lugar, o que temos que dizer é que esta roda de prensa é motivada, máis ou menos porque constatamos as tres organizacións que estamos aquí, despois do convite que fixemos para a CIGA Ensino para levar a cabo unha campaña fundamental e concretada nas equipas de normalización lingüística. Decía que as tres organizacións que estamos aquí constatamos unha total pasividade da Consellería de Educación a respeito do que é a política lingüística. Mais ben podemos decir que neste momento hai unha carencia absoluta do que debe ser a normalización, a súa aplicación no ámbito educativo. Carencia que se demostra na falta de unha mínima estrutura organizativa na propia Consellería de Educación que apoie, potencie e promocione o noso idioma. Hoxe a Consellería de Educación descansa a súa inexistente política lingüística por unha Secretaría Xeral, cando é evidente que no ámbito educativo, coa importancia que ten a educación e mesmamente posibilitar adhesións a galegofalantes, pois que teñamos unha carencia absoluta en que siquiera os docentes como tal, na comunidade escolar sepa, coñoza, porque non hai ninguna estrutura organizativa na Consellería que realmente dé a resposta a todo tipo de apoio, a todo tipo de problemática que poida xurdir a respecto da aplicación da normativa que hai actual. Por lo tanto, é a primeira carencia que se demostra. Pero se nos analizamos tamén un pouco así por arriba a normativa que hai neste momento, que por tanto é imperativo legal a súa aplicación, o primeiro que vemos é que podemos dicir que a súa totalidade está sin aplicar e sin traer ningún mecanismo, ninguna medida que o facilite. Así temos que non se impulsaron até de agora ningún mecanismo para facilitar a avaliación anual sobre a aplicación do Real Decreto 124/2007, que é o Decreto de Normalización Lingüística no ensino. Non se arbitrou ninguna medida para levar a cabo o plano específico destinado á poboación inmigrante, cuestión que recolle, elemento que recolle a propio decreto. Pero, ao mesmo tempo, tampouco se elaborou nin se iniciou ninguna acción formativa para o conxunto do profesorado, e tamén se colle explícitamente no propio decreto a elaboración dun plano que abranga ao conxunto do profesorado do ensino en Galiza. Pois até de agora non se puxo ni siquiera, como que a primeira pedra para iniciar ese plan de formación tan necesario para a aplicación do decreto que está en vixente. Pero tampouco se constituíron as comisións de coordinación territoriais para levar a cabo a coordinación e a planificación e o apoio ás equipas de normalización lingüística. Tampouco se coñecen, na medida que tampouco se elaborou nada a respeito de cal é o idioma predominante nos centros de ensino. Como sabedes, eso condiciona a porcentaxe de aulas que se teñen que impartir na educación infantil. Até de agora, a propia administración educativa iso non levou a cabo, ni siquiera facilitou os datos e os elementos necesarios para saber cal é a lingua predominante nos centros educativos. Desde a nosa perspectiva, evidentemente, son moi poucos aqueles que son no ámbito español falantes, pero, como vos decía, non temos coñecemento, nin se levou a cabo ninguna proposta por parte da Consellería. Pero tamén constatamos que os equipos de normalización lingüística non recibiron até de agora ningún apoio, ou apenas recibiron até de agora apoio técnico. Son escasos os seus recursos e mesmamente constatamos como un número importante que sobrepasan 100 neste momento en todo Galicia, pois por cuestións, podemos decir, administrativas ou burocráticas, ni siquiera van ter axudo para levar a cabo o seu traballo durante o curso escolar que estamos. A inspección, o mesmo decreto recolle que ten que velar por a aplicación do decreto, pois o que si constatamos é a total pasividade, na medida que hai centros que incumpren o decreto,
hai mesmamente materias que explícitamente se poñen que non se imparten en galego a pesar de que é preceptivo facelo, non? E, bueno, a carencia tamén de materiais en certas materias, fundamentalmente as de música, os conservatorios, as artísticas e tamén a formación profesional, pois moitas veces, a pesar da vontade que se pode querer impartir en galego, os materiales de apoio ou materiales ou manuais pois non se atopan en galego. E tamén dicir que o proxecto lingüístico que os centros teñen que levar a cabo, pois realmente o seu apoio a súa elaboración, que é un elemento fulcral para a súa posta en marcha do que é o decreto, pois realmente publicaronse unha serie de manuais, pero foron moi tarde e foi o único apoio co que contaron os equipos de normalización lingüística. Estes son, bueno, pois, algúns da constatación, algunhas das razóns que nos levan a estar hoxe aquí e iniciar, pois, bueno, unha campaña centrada fundamentalmente nas equipas de normalización lingüística, que xa tedes aí a proposta que nos imos facer a estas equipas que as imos convocar a diferentes asambleas ao longo de todo o país polo día 1 de abril, en a cal pois concentramos en 5 puntos o que son as reivindicacións fundamentais e que están dentro do marco legal establecido, aprobado, publicado, e que, sin embargo, hai unha falta de responsabilidade, é dicir, hai unha irresponsabilidade neste momento da Consellería de Educación, porque todos estes puntos que poñemos aí, como acabo de dizer, continúan sin estar aplicados e sin poñer as medidas e os recursos para efectivizalo por durante este curso. E, a máis, de continuarmos así, iniciaremos o próximo curso escolar sin, evidentemente, efectivizalas, non? E resumindo, xa, como vos decía, é dicir, falta os mecanismos para avaliar o que é o cumprimento do decreto, un plan de formación do profesorado, fundamentalmente dentro do horario lectivo, a carencia, pois, dunha dirección ou subdirección xeral que vele polo cumprimento, polo apoio e pola potenciación do ensino, tamén unha serie de materiais de todo o aspecto que teñen que ver con o ensino para as equipas de normalización lingüística. É necesario por realmente o seu reforzamento e despois unha función diferente que a que está cumplindo neste momento a inspección, xa que deberá ser como cuestión prioritaria velar polo actual decreto. Isto máis ou menos é o que fundamenta, o que resume o que pretendemos facer as tres organizacións que estamos aquí. E, bueno, se continúa con a ir dos xordos e mirando por outro lado, pois nós non desbotamos propor as equipas de normalización que mesmamente a presenten a súa dimisión, xa que seríamos de alguma maneira cómplices desta pasividade e da falta de vontade política para que se cumpla ni máis ni menos o que é legislado e para que o noso idioma pois cada vez pois teña por menos máis presencia no ensino e non continue na deriva neste momento que é que o alumnado chega á escola falando máis galego que sae da escola. Eu nada máis te doy a palabra aos meus compañeros e despois, en todo caso, pois fazer esas preguntas que deixades oportunas.